O capítulo 1, que son os salarios, si supera o 45%, eso condiciona a estabilidade financiera do noso concello. Pero regalar contratos multimillonarios a empresas privadas, eso non. Aí non hai límite. O SAF, privatizado. A recollida de basura, privatizada. A xestión integral da auga, privatizada. O complexo Álvaro Pino, privatizado. Eso non supedita. Por que non se pode gastar o 45% en salarios de traballadores e de traballadoras? E por que as empresas si poden recibir, sin límite, contratos millonarios deste concello? Eu creo que debería vostede reflexionar. Reflexionar se a ciudadanía se merece este espectáculo e se merece gastar do seu peto 18, 19, 20.000 euros nun xoguete, 13.000 nunha alfombra, infinito en pinchos e en paripés. Eu creo que deberíamos de darlle unha volta que os cartos son de todos e de todas e que a gestión do público é bastante importante, porque determina unha parte do salario das xentes traballadoras. Por eso, Ponteareas en Común sempre insiste nos servizos públicos, porque esa forma de igualar, porque esa forma de convertir as sociedades en lugares decentes e por esa forma, cos servizos públicos de calidade e non o despilfarro, de garantir os dereitos humanos en primeira instancia e os dereitos materiais en segunda instancia. Vostedes non entendedes isto porque vostedes estades en política para outra cousa que para seguir mantendo os privilexios duns poucos. Ante a vosa lógica neoliberal, a resistencia organizada de persoas que creemos na xustiza social e que vamos a colocar sempre os dereitos das traballadoras e dos traballadores por riba de calquer beneficio empresarial.